Saúdos, benvidos a Monforte de Lemos, punto de partida da 16ª edición da Volta Ciclista a Galicia. A carreira organizada pola Federación Galega de Ciclismo volveu ser un ano máis a última cita puntuable para o ranking Elite e Sub-23 da Real Federación Española. 7 equipos galegos, 7 do resto do estado, 2 portugueses e un francés formaron o pelotón desta rolda que constou de 4 etapas. A primeira delas foi unha contrarreloxo por equipos. Un especialista na loita contra o crono, como é o ciclista profesional Gustavo César Veloso, aconsellaba aos integrantes do Team Guerchotti Kiwi Atlántico. Todo o material tiña que estar milimétricamente a punto antes de tomar a saída nos 10 km e 200 metros nos que se ponía en xogo o primeiro maillot amarelo. Encargado de abrir fogo foi o Moreira Congelados portugués. Outro equipo estranxeiro na rampla de saída, o Delco Marseille Lapón. Por parte galega, e a entrar en acción o Espol Concello do Porriño. Nunha volta sen ningún final en alto, esta contrarreloxo era algo máis que un aperitivo que cada segundo podía resultar determinante de cara a xeral final. O Cortizo a Nova de Padrón, un dos equipos que chegaba coas máximas aspiracións. Percorrido chairo pola localidade lucense de Monforte, o Autronic Vigues, que se ponía en marcha. E temos o Bicicletas Rodríguez Extremadura, marcaría o 12º mellor rexistro nestes 10 km e 200 metros. Mais arriba na clasificación desta etapa rematou o Cuota Construcciones Paulino Asturiano, ocupando a 6ª posición. O Liberty portugués firmou un tempo a ter moi en conta e con 12 minutos 22 segundos situouse no primeiro posto durante moitos minutos. O conxunto luso, formado en exclusiva por ciclistas sub-23, deixou patente a súa calidade. O cambre Renault Cairo coruñés, cos 4 efectivos necesarios para deter o reloxo, sería 16º. O rendemento doutra das estruturas máis potentes desta rolda, o G-Sport Valencia, que se fixo coa quinta praza. O Team Guerchotti Kiwi Atlántico non puido manter o bloque e quedouse con 4 corredores, concluindo na 14ª posición. máis cerca dos primeiros, pero sen chegar a meterse na pelexa pola etapa, estivo o Polartec Fundación Contador, octavo en Monforte. Rodando por riba dos 49 km por hora, os supermercados Freud, os pontevedreses foron os máis rápidos e con Lestido, Crespo, Martín Bouzas, David González e Iván Martínez impuxéronse cun tempo de 12:15. O segundo posto, a 6 segundos, correspondeulle ao Club Ciclista Rías Baixas, vencedor na xeral do ano 2016. Triunfo dos supermercados Freud, de primeira camisola amarela de líder, que se enfundou o padronés Martín Lestido tras ser o primeiro do seu equipo en cruzar a liña de meta. Non nos movemos de Monforte coa súa fortaleza medieval e as beiras do río Cabe para gozar co acontecido na segunda xornada, primeira en liña. Os ciclistas da Volta a Galicia volvían concentrarse diante do Colexio dos Padres Escolapios para tomar a saída nunha tirada a que Martín Lestido chegaba lucindo o mallot amarelo. Despois da contrarreloxo por equipos do primeiro día, a carreira tiña o seu primeiro contacto coa media montaña. Control de firmas previo aos 143 km con saída e chegada en Monforte, esta localidade da provincia de Lugo que se volcou coa gran rolda da súa terra. Antes de que os 118 participantes empezaran a darlle os pedais, do protocolario corte de cinta encargouse o alcalde deste municipio, José Tomé. No
No percorrido desta xornada destacaban un Porto de terceira e dous de segunda categoría, co cumio do último deles ubicado a case 50 km de meta. Moitos intentos de fuga, dende o principio e o Cortizanova, dirixido por Suso Blanco Villar, quería ter presenza nas escapadas. Oye, dile a Marc, a Pedro y a Ser que tienen que intentarlo, Tienen que intentar buscar unha fuga, de dos en dos. Instruccións do director padronés e o seu pupilo Aser Estevez filtrábase nesta fuga xunto a Eusebio Pascual do Deputación de León Arte en Transfer, que coroaba en cabeza o alto de Chantada de terceira. Diferenzas mínimas sobre o pelotón do que tiraba os Supermercados Freud, o equipo do líder. Ninguna escapada conseguía consolidarse e os corredores aproveitaban para baixar a por auga. No coche do Cortizanova, por pouco quedámonos en cámara. Cuidado, te vas a matar, macho. Metavolante de taboada co portugués Martín Gil do Liberty en primeira posición. Completáranse os primeiros 50 kilómetros. Este terceto lograba uns segundos de vantaxe. E a selles unir Mauricio Cortés do Bicicletas Rodríguez Extremadura. Estamos no ascenso a Orsainza, o primeiro porto de segunda categoría. Cortés pasaba en primeira posición polo seu cumio, seguido do chileno Elías Tello do Cuota e do murciano Antonio Soto dos Rías Baixas. Os Supermercados Freud, con Martín Bouzas, campeón de España de contrarreloxo en junior en sub-23, marcaba o ritmo para que, a diferencia dos fugados, non se disparase por diante. Marchábase en solitario Elías Tello, e a súa insistencia ia lle servir para adxudicarse o premio da montaña da Cruz do Incio. O berciano Jesús Nanclares dos Rías Baixas xa estaba pisando os talóns. Ambos serían neutralizados pouco despois. Por reagrupamento, a menos de 50 km para o final, a carreira volvía a lanzarse pola meta volante de Ural. Pasaba en primeira posición Martín Gil e o impulso desa aceleración aproveitouno Alexander Grigorev do Diputación de León Arte en Transfer para probar sorte. O ruso foi atrapado a 2 km de meta e o sprint estaba servido en Monforte. O máis rápido nos últimos metros foi Martín Gil e o líder das metas volantes impoñíase por diante de Willem Smith dos Rías Baixas e de Miguel Ángel Ballesteros do Polartec Fundación Contador. Victoria portuguesa do Liberty na primeira etapa en liña e na xeral Martín Lestido continuaba portando a camisola amarela, igualado a tempo con 4 compañeiros de equipo. Cambiamos de provincia, ímonos a Pontevedra. Estamos en Lalín, a terra do cocido. Por iso réndeselle pleitesía ao porco. Esta é a igrexa da Nosa Señora das Dores e o monumento a outro animal representativo deste municipio, como son os cabalos. O pura sangre da xornada anterior foi Martín Gil. Esta terceira tirada, a priori, era a ocasión que tiñan os escaladores para brillar, porque o percorrido de 137 km presentaba 7 portos. Rafael Cuiña, alcalde de Lalín, cortou a cinta para dar comezo a xornada raíña desta 16ª edición da Volta a Galicia. As ramplas da primeira subida puntuable non ian tardar en chegar e o alto da Cruz da Garda corouse no quilómetro 12. O rei da montaña, Elías Tello, pasou en primeira posición. O terreo era o ideal para que aconteceran os ataques e no quilómetro 23 formouse unha escapada de 17 unidades. Os Rías Baixas tomaba posicións porque era o único equipo con aspiracións na xeral que non tiña ningún representante. A diferencia chegábase aos 2 minutos e o técnico dos Rías Baixas, Jesús González, activou os seus corredores no pelotón. Tío, o sea, ya os dije antes, un grupo grande no se puede ir, y menos, va un Cortizo, va un Freud, va de todo Dios, va un portugués, van todos. Ya. Si la diferencia sigue subiendo, hay que ponerse a tirar, a acercar a la gente. Non lle quedou outra o conxunto do Valmiñor que poñerse a tirar do grupo principal na ascensión ao alto de San Martiño de segunda categoría. A vantaxe dos fugados empezou a baixar, pese a que en plena persecución o Rías Baixas sufría a picada de la Rinaga. Ahora tiene muy demasiado. Vale, no, pero solventada a avaría na bicicleta do vitoriano Larrinaga, pentacampeón de España de ciclocross. A fuga era neutralizada e antes de rematar a subida ao Porto da Rocha, de terceira categoría, chegaba o contraataque do líder da montaña, Tello, e de Aser Estevez. A eles sumábanse Grigorev e o corredor do Polartec Fundación Contador, Isaac Cantón, que daban 70 km por diante.
E o cuarteto de cabeza reduciuse o dúo formado por Grigorev e Estevez. O ruso e o ciclista da Guarda chegaron a disfrutar de 2 minutos de renda, pero o traballo dos compañeiros do líder e do GES por Valencia, que buscaba triunfo de etapa con García Rus, absorbeu aos escapados no treito final. Desde ese intre comezaron as demarraxes dos homes máis fortes da carreira, entre eles Martín Lestido. O líder pasaba o ataque na última subida ao Alto da Rocha. Dende o seu cumio quedaban 9 kilómetros ata o final. Na cabeza da proba quedáronse unha decena de corredores, un grupo do que tiraba o portugués Tiago Antunes do Aldrotín. A tumba aberta lanzábase o sudafricano Willem Smith cara a Lalín e o corredor do Club Ciclista Rías Baixas e acabara anotándose o triunfo parcial tras batir o sprint o valenciano García Rus e o portugués Rafael Lourenço. Nesta chegada, ademais, houve un corte de 3 segundos no grupo principal, polo que o gañador da etapa quedábase a tan só 3 segundos do líder na clasificación xeral. O duelo estaba servido antes da última xornada entre Smith e Martín Lestido. Mañana, yo no sé, depende de mi forma, depende otros equipos, ahora yo no sé. Con todo por decidir, Santiago de Compostela acolleu a caravana da Volta a Galicia para ser o escenario da súa última etapa. A súa maxestuosa catedral e co seu casco histórico, ateigado de turistas, a capital galega e a coroar o vencedor final desta carreira. A emoción era máxima porque ata 43 corredores estaban a menos dun minuto do líder na clasificación xeral. De todos eles, o que máis preocupaba a Lestido era o sudafricano Smith, do Club Ciclista Rías Baixas. O veredicto final ia a coñecerse sobre un percorrido de 130 kilómetros. Na saída de etapa acompañou o pelotón da Volta a Galicia o gañador da pasada edición, Samuel Blanco, xunto a secretaria xeral para o deporte da Xunta, Marta Míguez. Poñíase en marcha unha xornada que en principio era máis suave que as dúas anteriores. Os dous portos puntuables estaban na primeira metade da etapa e todo facía prever que a carreira ia se xogar nos últimos 3 kilómetros que picaban constantemente cara arriba. Aparecía chuvia saindo de Santiago e non se facían esperar os primeiros movementos cos corredores dos Rías Baixas moi activos. No pelotón marcaba o ritmo o Supermercado Zoiz, que tiña 4 ciclistas encabezando a xeral co mesmo tempo. Lestido e o seu equipo conscientes de que en calquer momento podía chegar ataque de Willem Smith. O sudafricano mandou por diante o seu compañeiro Nan Clares xunto a Raúl García de Mateos. O representante do Cortiza Nova era peligroso de cara a xeral e diso advertía Evaristo Portela aos seus pupilos. Iván, se marchó Raúl y Nan Clares. Raúl está a 25 segundos y Nan Clares a 5 minutos, ¿vale? Isto debe estar aí, tener os 6 a escapada a 1 minuto, 2 minutos e punto. O conxunto do líder contou nesta xornada coa colaboración do Diputación de León. O seu traballo conxunto bloqueou a carreira e Smith analizaba a situación co seu director. One little hill just to try to get off one or two riders of them. Okay, not you, but some of you. Jesús González indicaba ao sudafricano que tiñan que moverse para desgastar o Freud. O pelotón estaba a piques de absorber a Nan Clares, que antes de ser neutralizado recibía as indicacións da estrategia a seguir. Coméntale a estos que en cualquier punto donde se pueda hay que intentar desestabilizar algo, tío. Vale, intentad mover un poquito el árbol para ver si... Ya sé que no hay terreno, ya soy consciente de que no hay terreno y de que es muy complicado, pero por lo menos intentamos eliminar alguna gente, ¿vale? Por diante permanecía en solitario García de Mateos, que foi líder virtual durante boa parte da etapa. O corredor do Cortiza Nova era alcanzado por Jiménez do Rías Baixas e Maldonado do Quota. Tras ser cazados, saltaban Tello do Quota e Crispin do Liberty. E a 6 kilómetros para o final, o Rías Baixas intentou dinamitar a carreira, pero o ritmo de Antonio Soto sacou de punto a Willem Smith. O sudafricano abriuse. En a entrada a Santiago de Compostela sucedéronse as arrancadas. Os 3 últimos kilómetros eran en lixeira subida e o máis forte nos últimos metros da etapa e da volta foi o ruso Alexander Grigorev. O ciclista do Deputación de León Art and Transfer festexou o seu triunfo parcial e Martín Lestido a súa vitoria na clasificación xeral. ¡Ah!
Dame una man, joder. A alegría de Evaristo Portela e do seu equipo, Grigorev, escoltado no podio da etapa polo francés Delettre e o chileno Tello. A sonrisa de Martín Lestido recibindo a camisola amarela e a de mellor galego que lle entregou o ex profesional Ezequiel Mosquera. As metas volantes foron para o portugués Martín Gil do Liberty e o mellor sub-23 foi David González dos Supermercados Freud. Como rei da montaña corouse Elías Tello. Por equipos impuxose o Supermercados Freud. En esta ceremonia de podio, a Federación Galega de Ciclismo homenaxeou a Óscar Pereiro, gañador do Tour de Francia 2006, e dun campeón galego a outro que aspira a selo no campo profesional, como é Martín Lestido, que levouse a xeral da volta co mesmo tempo co seu compañeiro David González e cunha vantaxe de 3 segundos sobre William Smith. A imaxe final de todos os gañadores para despedir a 16ª edición desta proba. Eu que non conocía este deporte así de dentro, porque, bueno, as miñas preferencias ao mellor eran outras, pero canto máis o vivo, canto máis estou con eles, coa federación, con todos os organizadores, pois máis vexo que, bueno, que vale moitísimo a pena meterse nel e que vale moitísimo a pena apoiar o ciclismo, porque é un deporte moi duro e hai que estar tamén moi ao lado deles. Había equipos como Diputación de León que tiña un ganador de etapa e puxémonos de acordo que el podía ganar a etapa e así foi, puxo a traballar a 3 corredores con nós, a min foi me de manilla porque aparte era un recorrido que moi difícil de controlar, non había puertos, ao Freud favorecía que hubiera puertos duros, pero o que había e nós, bueno, pois ao final podemos chegar con todo o gas que ao final o líder ben arropado. E iso foi o que pasou nunha etapa de altísima velocidade. Ao final, cos ataques moi fortes do Rías Baixas con un compañeiro que é co sudafricano, fixeron moito dano á xente. Respondemos de primeira man aí á roda del, e daqui ao cara ao final xa se moveron os Liberty, que fixeron a carreira tamén espectacular, e demos aguantado a roda e conseguir a vitoria aquí no final. Thank you.